E falamos co alcalde de Culleredo, José Ramón Riobó, de temas da actualidade do municipio en esta xornada de venres, en este 10 de xullo, aquí en Radio Culleredo. Señor alcalde, que tal? Moi bo día. Hola, moi bo día, Fran, que tal? Benvido de novo á Casa da Radio. Moitísimas gracias, como sempre. Bueno, hai moitísimas cousas que hai tantas que temos sobre a mesa, non se me ocorre por cal empezar. Por exemplo, de actualidade, falaba estes días vostede de preocupación no municipio porque parece que a Xunta esqueceu os colexios de Culleredo en ese capítulo, en ese abano de actuacións que vai a facer na estrutura dos centros na provincia, non? Sí, o goberno novamente da Xunta de Galicia esquécese de Culleredo, dentro desas 33 actuacións que hai dentro da provincia da Coruña, ningunha ven para Culleredo, nos xa dixemos por activa e por pasiva que o centro de Tarrío, o centro Sofía Casanova e o centro Isaac Díaz Pardo, sobre todo, que eran os que xa superaban os 50 anos algún deles, como é o de Tarrío, próximo aos 50 o do Sofía Casanova, e, bueno, pois moi preto dos 40 o centro Isaac Díaz Pardo, necesitaban de investimento por parte da Xunta de Galicia. Creo que ademais hai axudas e fondos europeos para elo. Ten que haber unha partida orzamentaria importante para o mantemento dos centros educativos e, novamente, pois Culleredo é a grande olvidada da Xunta de Galicia no mantemento das inversións dentro dos centros educativos do Concello. Non obstante, dende o Concello de Culleredo, que somos responsables por lei de facer o mantemento dos centros educativos, sí que temos unha partida próxima aos 400.000 euros para cometer diferentes obras de mantemento nos diferentes tamén centros educativos do Concello de Culleredo, todos os centros de infantil e de primaria, ademais das escolas que ten a rede da Xunta de Galicia, como son as Galiñas Azuis, donde tamén faremos un investimento importante nas tres que existen no Burgo, en Vilaboa e na zona de Fonteculler, co cal, bueno, pois non paramos, pero lamentamos moito ser novamente os grandes esquecidos por parte da Xunta de Galicia no que atinxe a inversións que son, como digo, moi necesarios para os nosos nenos, para as nosas nenas e, sobre todo, tendo en conta que o Concello de Culleredo é o Concello de Galicia todavía con máis nenos e con máis nenas, co cal creo que é doblemente denunciable pois esta situación. A parte que houbera unha xuntanza hai, bueno, semanas, un mes e pico, con a delegación territorial na que se acordará crear unha comisión e atender esas, ver que obras tiña que facer a Xunta e cales son as que corresponden ao Concello, pero non se celebrou ainda, non? Esa reunión é unha reunión técnica que iban a manter os técnicos do Concello de Culleredo e os técnicos da Xunta de Galicia. Está próxima a celebrarse e o que acontece que, bueno, que o orzamento que ten a Xunta pois tamén para mantemento de colexios bastante reducido. Consideramos que polo volumen de centros educativos que hai en Galicia non é directamente proporcional a esa partida orzamentaria que ten a Xunta de Galicia. E o que nos plantexábamos nesa reunión é que hai obras de mantemento que xa se deben a daños estruturais, co cal estamos constantemente pois pintando a mesma parede, arreglando a mesma manilla ou arranxando a mesma bomba de calor ou a mesma calefacción ou a mesma caldeira no centro educativo, que xa require dunha inversión, dun investimento para a compra desa caldeira ou para ese arreglo estrutural. Bueno, vamos a ver se dende a Xunta pois tamén poden colaborar económicamente en algunhas das inversións que hai que facer a pequena escala para non ter que estar sempre facendo ese mantemento. Pero, bueno, como digo, o Concello ten esos cartos, ten ese aforro feito pois para poder facer ese arranxo dos centros educativos. Estamos a falar co alcalde de Culleredo e sempre que ven, pois, bueno, acribillamos a preguntas. Vamos a falar de outro tema de actualidade, obras que no municipio pois hai moitas das que están pendentes veciños e que neste caso están pendentes de licitar. De feito, sempre no plan de obras e servicios inclui un paquete importante, non? Cales son esas obras que vai a acometer o Concello pronto dentro deste capítulo? Bueno, ademais desas que xa se resolverán na vindeira semana, como son esas vías integradas que están no perfil do contratante do Concello de Culleredo e que xa temos, creo que en torno a 10 empresas que están interesadas en facer esa obra. Na vindeira semana, como digo, nas vindeiras semanas resolverase e ese traballo de vías integradas é un traballo moi interesante porque parte do Concello de Culleredo vai por as Reixas, pola parroquia de Sésamo, pola parroquia de Sueiro, vai hacia Vinseira Grande. Bueno, é un tramo de vías con un asfaltado
importantísimo, con un investimento que está a próximos 400.000 euros e que vai a solucionar moitos dos problemas que había en viais que estaban en condicións un tanto deterioradas e que, bueno, con esta renovación do firme pois se van a ver totalmente arranxadas. Como digo, un percorrido por diferentes vías das parroquias de Culleredo, Sésamo, Sueiro e Celas, e iso pois vai a ser complementario tamén a outra obra que está no perfil do contratante, como é a Rúa Biouteiro e Constitución, que son as que están detrás do centro de saúde da propia capital do concello, de Tarrío, de Culleredo, e aí pois tamén vamos a complementar esa obra de humanización que fixo a Diputación, pois arranxando as rúas Biouteiro e a Rúa Constitución. Sei que son obras, digamos que inminentes, non sei se dicir inminentes, non, pero son as próximas. Efectivamente, logo temos pois outra serie de obras que foron sendo aprobadas no Plan de Obras e Servicios da Diputación Provincial, que é unha das principais vías de financiación que temos os concellos para facer ou poder facer investimentos, e dende o Departamento de Contratación se nos indica pois que xa algunhas delas vou a poñer as gafas, que vou un pouco maior xa e a presbicia xa se sabe. Non é o único, non se preocupe. Pois mira, por exemplo, está a Rúa Andrés Panvieiro, que xa está adxudicada, creo que a unha empresa deste concello, como que inminentemente pois xa se vai a empezar esa obra próxima tamén aos 400.000 euros. Pois tamén está ese sistema de telexestión en Rúa Liberdade, Rúa Democracia, Rúa San Estevo e Celas, que, bueno, pois é unha renovación de todo o que é pois o sistema de alumeado e tamén de asfaltado. Tamén en Contas de Andrade, na rúa ata rúa Alejandro Pérez Lujín, pois tamén está en fase para podelo licitar nas vindeiras semanas. As rúas Pablo Neruda, rúa Antón Losada Diéguez e todo o seu entorno, Avenida da Corbeira, pois van a estar tamén nas vindeiras semanas no perfil do contratante. Sabemos que aí onde está o pozo na Avenida da Corbeira pois está bastante deteriorado ese vial que vai precisamente hacia Condes de Andrade, pois tamén vai a ser totalmente remodelado e as calles contiguas. Esa rede de saneamento en Boedo, que era outra das obras que tiñamos no Plan de Obras e Servicios da Diputación, pois tamén está pendiente para podelo licitar. A Praza Europa, que hai pouco pois aprobábamos en pleno, pois está pendiente simplemente dunha autorización da Diputación Provincial para poder remodelar toda esa infraestructura deportiva que hai na Plaza Europa e tamén pois arranxar esos camiños, esas sendas que hai pola plaza. Como decía antes, pois esa rúa Condes de Andrade, que vai a ser tamén totalmente arranxada. Vigo Vidín en Almeiras, a rúa Laxe, rúa Canceán e rúa Riochán, bueno, rúa Catas, rúa Pedruco e Arcebispo Selmide son algunhas das que tamén pois na vindeira semana van a estar no perfil do contratante. A renovación das plazas de Tierno Galván, ademais da adxudicación que se vai a facer xa da propia urbanización Tierno Galván para unha obra que está próxima aos 800.000 euros, máis estas dúas plazas que estaban na propia urbanización e que van a ser tamén licitadas en breve. E, bueno, a rúa Reboredo, a Xacentes, a rúa Camiño da Iglesia, Pelamios e Silva, que tamén vai a ser licitada. Bueno, cantidade de obras que, como decía, pois van a arranxar moitos dos problemas que existen de baches e de fochancas no noso concello, que, como digo moitas veces, pois ao facer xa unha remodelación integral, pois decidimos pois facer un rebacheo en algunhas delas non tan superficial como se merecen, pero bueno, que en breve pois teremos esa licitación e probablemente entre agosto e setembro pois estén iniciándose xa todas estas obras. Este é un capítulo de obras que nos dio o alcalde que estaban previstas hai tempo e que agora pois van a ir facéndose, licitándose, pero para prever o futuro e prever os gastos que ten un concello ten que haber uns orzamentos. Se falaba nas últimas semanas de que iba avanzado, non, esa presentación das contas tan esperada, non? Tan esperada e, te imagino, tan desexada por vostedes tamén. Sí, bueno, nos vamos na vindeira semana a tratar de negociar coas diferentes forzas políticas que compoñen a Corporación Municipal, Alternativa dos Veciños, BNG e Partido Popular. A Alternativa dos Veciños presentou pois un número, creo que de 5 investimentos dentro do concello, pois para poder incluir no plan de investimentos deste orzamento, e nós o que fixemos pois foi un plan de investimentos importante que poidéramos cumplir neste ano 2026,
E, bueno, pois levamos un total de en torno a 23 millóns de euros en inversións que serían e terían que ser todas a cargo da incorporación de remanentes, dese superávit que ten o noso Concello e que poderíamos pois acometer moitas das grandes necesidades que ten o Concello e que ademais son demandas que veñen por parte dos veciños e das veciñas. Estamos pendentes de escoitar a Partido Popular e BNG para que fagan as súas aportacións. Eles pois preferiron ver o documento que nos lles vamos a presentar. E, bueno, pois sobre elo tamén van algunhas das demandas que fixeron nos diferentes plenos e van incorporadas neste orzamento, que ademais vai a estar moi próximo a aprobar xa o do 2027, que será complementario deste do 2026. Teñen vostedes máis ou menos unha folla de ruta en datas máis ou menos de fechas en que se pode concretar, tendo en conta que en agosto non vai haber pleno porque se adiaba ao mes de setembro, non? Pois a nosa idea é poder xa na vindeira semana ter o documento pechado e pois o máis cerca posible o pleno do mes de xullo e poder levar ese pleno do mes de xullo. Logo temos 15 días todavía de alegacións e estaríamos en disposición de no mes de setembro, pois se todo fora ben, pois empezar a poder facer xa esos investimentos, se non teríamos que deixalos pois para o mes de setembro ou a primeira semana de agosto e tratarlo de acelerar o máximo posible. Pero, bueno, todo pende dunha negociación que temos que manter cos grupos, ou non existir maioría absoluta neste Concello, pois a negociación é necesaria, pero, bueno, como digo, moitos dos investimentos que van nese borrador son algunhas das aportacións que tamén se fixeron dentro dos grupos municipais. Unha pregunta personal para os que son políticos. Vostedes no verán pouco paran, non? Pois, bueno, a verdade é que este é un ano moi completo. Nos íbamos a coller uns días a semana pasada, esta semana que ven, pero vai a ser prácticamente imposible descansar durante este verán, porque ademais de todo ese traballo que temos de licitacións, de adxudicacións de obras, pois hai toda esa planificación que temos que ter xa pois para empezar, digamos, o curso a todos os niveis, non só escolar, sino tamén o noso, pois a mediados de setembro, co cal ten que haber unha planificación moi exhaustiva, o co cal pois nos queda moi pouco para o descanso, efectivamente. Bueno, alcalde, non sei se hai algunha outra cosa así que se lle quede o tinteiro que vexa vostede que é importante, supoño que todas, pero van a seguir traballando, como digo, durante estes meses de verán, imagino, así que nos lle agradecemos que pasara por aquí, que nos contara as cousas e tenga porta aberta para cando queira. Pois en base ao que me dis, seguramente algunha dos temas que preocupan a moitos veciños e veciñas é esa incorporación de remanentes que xa fixemos unha vez feita a liquidación do orzamento e que é o paso previo para poder licitar todos esos investimentos no aportivo. En número de aproximadamente 7 millóns de euros levábamos a finales de ano, co cal xa nas vindeiras semanas licitaremos o pabellón de Tarrío, presentaremos o proxecto para o campo de fútbol do Portazgo, o proxecto tamén para poder facer as gradas ou esa ampliación complementaria do pabellón de Almeiras, ese cambio de céspede artificial no campo do Olímpico e a renovación das pistas de Alvedro, de Fonteculler, da Avenida do Portazgo, bueno, cantidade de investimentos que iban incorporados neses remanentes e que, bueno, que xa estaríamos en disposición nas vindeiras semanas de poder empezar a licitar. Bueno, pois unha boa noticia, aproveitamos e a damos aquí en Radio Culleredo. José Ramón Rebo, alcalde, moitas grazas. Gracias, unha aperta.